que as cousas sean habitables, que se resolvan a primeira necesidade, é como o código fundamental para a arquitectura, non? A partir de aí engadimos a arquitectura, todo o poético que poida ter a construcción, non? A infancia, xa pasou tanto tempo que xa non se lembran da infancia, non? Unha infancia normal, bueno, moi normal non, porque da posguerra, o sea, que unha infancia con un clima duro, pero unha infancia feliz, unha infancia sin problemas. Pasei en Ourense casi toda a nenez, e despois, cando xa era un mociño, marchei a Vigo, como tantos ourensanos, non? Estuve en Vigo algún tempo, despois Madrid, Vigo, Madrid, e despois xa, cando rematei a carreira, fun a Coruña. Por que decide estudar arquitectura? Ni non sei, non. Non, había varias cousas que me inclinaban un pouco, sin saber o que era arquitectura. Unha delas era que eu dibuixaba bastante ben, o sea que desde moi neniño empecé a pintar e dibuixar, non? E, bueno, non decíame que o facía ben, eu encontrábame cómodo, non? E despois gustábame as ciencias e as matemáticas moito, non? Andaba sempre metido en todos os libros porque me gustaba todo, non? Entón, pois, dixen, bueno, pois, entre unha cousa e outra, escoitando dos consellos de todos os profesores e dos amigos, pensei na arquitectura, sin saber claramente o que era, non? E metíme na arquitectura, sin saber o que era, claro. A arquitectura é a construción de espacios para o uso do home. Supón que no cerne está unha decisión intelectual, unha idea intelectual, e que hai un poder de comunicación intentando transmitir a emoción que xenera no creador. Manuel Gallego é Premio Nacional de Arquitectura e Medalla de Ouro da Arquitectura, e é unha referencia para todos os profesionais que buscan facer unha arquitectura necesaria e ao servizo das persoas. Eu lín unha frase súa que me parece un principio profesional, non sei se é así. A arquitectura ten que ser necesaria. Que significa esa frase para vostede? Bueno, é unha frase que a min me gusta moito dicila, porque hai un momento en que a arquitectura non é necesaria. O sea, que a arquitectura parece que é un xogo. O primeiro que se ocorreu é que sea deslumbrante en canto teña unha forma atractiva e chama atención, se é rechamante, pois entón xa parece que é unha arquitectura boa, non? A min sempre gustame recordar que o que dá enerxía ao home para cambiar e construir un edificio, que é un esforzo económico, un esforzo de enxeñeiro, de construcción, de pensamento intelectual, pois que necesita moita enerxía. O único que dá enerxía a eso é o desexo de facelo por necesidade. Entón, para min a necesidade é, a min, o penso desde fai moito tempo e sigo matinando, dándolle voltas, entón teño moitas referencias de cousas que leo e que van opinando o mismo que eu, que a mí me parece moi ben, non? Por exemplo, John Bergen, cando fala de que a necesidade ven sendo, fai máis real a realidade, non? Que é a cuestión da vida que fai máis real a realidade, non? A mí me parece fermosísimo a cousa, non? Porque verdadeiramente o home móvese, vai evolucionando de acordo á adaptación aos procesos de búsqueda de resolucionar un problema, non? Pero é engañoso cando se pensa que é un problema estrictamente material, non? Porque eu tamén engado moitas veces a necesidade, os desexos, e cando o home cumple os desexos, cumple as aspiracións e cumple as necesidades, non? Quere iso dicir que moitas veces o home non se contenta só con ter unha casa, senón que procura que
sentirse cómodo, ter cómodos os seus, vivir que sea bonito, que sea placentero, non? O que se me ocurren citas, pero non me gustan nada, porque é extremadamente pedante, non? Pensar que o home non só necesita satisfacer necesidades, sino que ten que satisfacer con placer. É dicir, o feito cultural que transforma o que fai en unha cousa bella, eso é unha necesidade do home. Por eso o filósofo di que é o único animal que ten como necesario lo accidental, non? O sea, o que non é necesario para o home pasa a ser necesario, non? Quere dicir isto que a arte, a beleza, vai unida aos primeiros actos do home, non? O home acumula experiencias, relaciona as cousas, o arte non é algo engadido á vida, está íntimamente relacionado ca vida, non? Entón, a necesidade leva implícito que o home tamén ten que satisfacer as propias necesidades creativas. E as propias necesidades creativas moitas veces son temas personales, temas de como ve o mundo, non? De que como comunica e expresa as emocións que ten, non? Por iso é un pouco complexo o tema, pero é moi necesario recordarlo, sobre todo cando as necesidades hoxe en día non son reales, non? A mitad delas son creadas polo mundo en que vivimos, que economía que vivimos, o orden económico, non? Entón, a necesidade convén recordar que cando se fai unha casa é para que se viva ben, ademais de facer arquitectura. Vostede tamén ten dito que a arquitectura no fundo é como un iceberg ou un iceberg que se ve ou que hai por arriba, pero que debaixo deso hai moito máis. Que hai debaixo da súa arquitectura? Bueno, hai outra pedantería, pero hai toda a vida. A arquitectura é unha vivencia auténtica, non? Bueno, pois eso quere dicir que debaixo de toda a arquitectura hai unha construcción intelectual, unha actitud frente ao mundo, non? Unhos valores éticos, non? Que teño que darlle a esta xente? Para que fago este traballo? Por que non o fago como estes que están facendo ao rededor? Que busco? É unha interpretación do mundo, da forma como vive o home, non? O sea, que debaixo da arquitectura hai todo un mundo de pensamento, de ideas, de experiencias personales, íntimas, que fan a personalidade, da cal non se debe falar. Estou falando demais. Para axudarnos a entender un pouco como esas ideas que están debaixo da súa arquitectura se concretan e como ve vostede esa concreción, voulle citar algunhas obras súas, se é tan amable nos di o que hai debaixo delas. Por exemplo, o Museo de Belas Artes da Coruña. Está ben esa forma de preguntar, me parece moi ben. O Museo de Belas Artes é en un momento en que os museos están cambiando. O museo xa non expón un obxecto de arte. O obxecto de arte xa non ten límites. Hoxe non sabemos se é escultura, literatura, fotografía, está todo mezclado dunha forma tremenda, non hai fronteiras. E non hai sitio onde expoñer moitas das cousas da sociedade. Os museos son o espacio público para expoñer cousas novas. O museo cambia. O museo é un elemento social. Hoxe en día se vai ao museo a visitar e se vai cos nenos, cos amigos. Cando eu era neno non levaban os nenos aos museos, non? O Museo de Belas Artes reflexiona sobre este tema, non? Pensando que tipos de espacio hai en un museo. Espacio de investigación, espacio expositivo, onde se mostra o arte, e espacio público e espacio máis semipúblico. E se pensa como serán todos estes espacios, non? E conduce a pensar que o museo é un gran espacio público,
Hoxe en día son grandes espacios públicos, onde hai un centro comercial, onde hai unha librería, onde a xente pasea, onde se encontra socialmente, se comunica. Son grandes espacios públicos. O Museo de Belas Artes quere ser un espacio público entre dúas estruturas urbanas, a antigua cidade e a nova cidade de bloques abertos, do polígono. E aí aparece un espacio novo, por eso ese espacio ten cristal en riba, porque un espacio público non se concibe pechado, non? A mí parecíame que ese espacio público ten que escoitar as gaivotas cando berran, porque non é cantar. Cando gritan por alá, pois pareceme escoitar o ruido da chuvia, ver o sol. É un gran espacio público que ten que servir para estes actos que non teñen cabida nos antigos edificios, non? Outro espazo público, pero cunha finalidade a priori ben diferente, é, por exemplo, a Lonxa de Lira. Que hai debaixo da Lonxa de Lira? Sí, cada vez que facemos un edificio cambiamos o espacio. Eu fago unha casa e cambio todo o que está alrededor. O podo facer para ben ou podo facer para mal. Hai unha responsabilidade, non? Cando faz un edificio, hai unha responsabilidade de como cambia esa estructura do espacio onde está. Pois a Lonxa de Lira, polo paisaxe tan extraordinario que ten, era un edificio que quería que non alterara nada, que se pudera ser transparente, que non se vira, non? E despois, ademais, está en riba dun muelle, que é para min unha construcción moi fermosa, muelle, unha arquitectura extraordinaria, non? Clarísima e potente, non? Entonces eu pensaba que debía ser como unha gran infraestructura, a Lonxa, que marca, que simplemente é unha gran cuberta que marca un sitio para mercar peixe, para intercambiar un mercado, non? A Lonxa de Lira ten un problema, que desde ela se ve un paisaxe maravilloso. E os turistas suben a ela e queren ver o que está dentro dela, non? Pero cando suben quedan maravillados do que está alrededor, non? Entonces a Lonxa tamén é un mirador. E desde fora é unha referencia, porque se ve flotando ali no medio, entonces ten que ter unha forma o máis aérea posible, etérea, casi, que fora como un páxaro volando, vamos. Isto é o que me gustaría que fora, non? E, por último, a residencia do presidente da Xunta. Complicado, non? Porque un pensa que un presidente, para vivir, non ten por que ter unha residencia especial, non? Senón que pode vivir como vemos en Inglaterra, non? No número tal da rúa tal, non pasa nada. Ora, hai uns problemas de seguridade que foron os que aconsellaron facer o sitio do presidente, non? Entonces empezou a pensar primeiro os problemas que ten. É unha vivenda sin conocer o dono da vivenda. Por lo tanto, é unha vivenda que non ten inquilino fixo, que non ten propietario, e que ten que ser en algunha parte flexible para que se acomode ao novo inquilino que vai a ter. Primeiro tema. Segundo, é moito máis que unha vivenda, porque a vivenda é do presidente de Galicia. Por lo tanto, ten un carácter de representación. Entón, que é a representación? A representación normalmente é meter distancia entre o que representa o poder e os outros, non? Eso normalmente, o que é, non? A mí parecíame que eso non debía ser, non? E parecíame que se lle damos a volta a isto da representación, enchese de sentido, non? Dicir, é representativo porque o que vai ali se sinte representado. Entón, eso obligaba a traballar con unha arquitectura que tuvera patróns culturales de arquitectura popular galega, da arquitectura de Galicia, non? Os pequenos muros, a pedra, os valados, os emparrados, unha pequena carballeira, todo isto visto cos ollos de hoxe, visto desde a modernidade. Do século onde estamos, era como traballar con referencias, era como con recordos de neno, e ir construindo culturalmente un novo espacio. Bueno, a todos os problemas había outro fundamental, que era que había que construíla en unha colina. E a min as colinas de Santiago me parecen monumentos, non? Explican moi ben a relación que existe entre algo fundamental en Santiago, que é o mundo natural e o mundo construído. Entre os rueiros, entre as rúas pequenas, as casas, as hortas, todo isto
se explica cos colinas que van quedando polo azar e que van constituindo monumentos. Por lo tanto, a construcción non podía destrozar a colina, non? Tenía que supeditarse ao fundamental da colina, conservar a topografía no posible. O urbanismo é a ordenación do espacio. Ordenación do espacio para ordenar o seu uso e as súas potencialidades e a súa conservación dos valores. Vostede foi profesor de urbanismo na Escola Superior de Arquitectura. Díganos por que é tan importante o urbanismo. Porque o urbanismo, ao final, é o que intenta ordenar o uso do espacio, racionalizarlo, evitar desastres, evitar que as cousas que poden ser algo perdan a súa posibilidade de serlo, estragar situacións que podían ser de gran riqueza para a vida cultural. O urbanismo fai todo eso só pensando nunha cousa, que se viva mellor, que se viva máis racionalmente, que se defenda mellor a natureza. O urbanismo que hai en Galicia, de que é reflexo, que reflicte ese urbanismo? A individualidade, a falta de cohesión de cultura cívica, a falta de coñecemento, a ignorancia, en gran medida, non? O que, por iso Galicia ten un paisaxe extraordinario e maravilloso, pero o espacio construído, as cidades, espacios urbanos novos, hai moi poucos. Van os que quedan antigos, que se van modificando, ou algún que queda como residuo, pero espacios novos urbanos hai moi pouco. A mí me parece que o fundamental son as actuacións de Galicia solen ser insolidarias uns con os outros, individualistas. Non hai un espacio de colectividade que se use, e eso para min é unha falta de estima, autoestima profunda, non? Eso é o que penso eu. Por que o territorio de Galicia nunca se dá ordenado? Bueno, eu penso que tampouco está tan mal, non? O sea, está mal cando pensamos o que podía ser, a maravilla que podía ser, e o peligro que corre de que se estrague, non? Pero non se dá ordenado, respondendo á pregunta, non escapándome, non? Hai temas que... Primeiro, por isto que decíamos da falta de cultura cívica, non? Falta de cultura urbanística. Por falta de decisión dos poderes públicos. Non se pode estar cambiando as leyes do suelo continuamente. Non ten sentido. Debían ser hai temas no territorio e no urbanismo que debían ser institucionales, debían ser casi constitucionales, quero dicir. Debían ser incluirse en un código maior que non se tocase, que non se podese tocar, non? Todos debemos estar de acordo en algunhas cousas. E iso debía ser a matriz e o cerne do urbanismo de Galicia, non? A casa é o exemplo máis importante do espacio privado, que quere dicir o espacio que está cinguido á vida. Ese espacio que se recorda durante toda a vida e acompaña son espacios ligados á existencia dun. Son o que chaman algúns espacio existencial, aínda que sona un pouco curioso, non? Cando fai unha casa, por chamarlle unha vivenda ou un edificio calquera, sempre pensas o que lle ven ben a ese edificio para que a xente disfrute algo, non? E moitas veces quedan cousas medio ocultas para que o tipo que anda por ali as descubra. É como un náufrago que bota unha botella para ver se alguén a recolle, non? Ese dereito que hai que atender, que é o dereito á vivenda, que, como acaba de decir tamén, é un negocio, non? Esa tensión, como a vive o arquitecto? Bueno, é un negocio, claro que é un negocio, non? A arquitectura non ten que ver con construir. Ten que ver, porque de entre a construcción sale a arquitectura, non? Pode ser construir
ou sobrepasar os límites e engadirlle a construción unha visión personal, unha visión crítica, unha visión do mundo, e ademais despertar emoción no que ve. Eso sería a arquitectura, non? Entón, o arquitecto, en todos os problemas da construción foi un dos axentes participantes, non? Por lo tanto, é evidente que con unha mínima autocrítica temos os arquitectos que reconocer que temos sido parte do desastre. Unha boa arquitectura leva como condición de premisa casi non alterar, non estragar o medio onde está, non? Como ve todo ese aspecto de modificación da paisaxe polo abandono do rural que se está producindo en Galicia? Non o vexo ben, porque a min o que me preocupa é o abandono do rural. Eu penso que houve un momento que o mundo rural era tan coherente ca cultura que envolvía e co territorio que todo o que facía era natural, era coherente co paisaxe, encadraba perfectamente. Hoxe é outra cousa, e ademais o mundo rural está medio morto, non? Hai algunha industria agraria importante e parece que pode, non quero ser demagogo, claro que hai, pero non o que debía haber, non? Entón, o que é preocupante é que convivamos en Galicia con un mundo rural e que miremos con certa tranquilidade que está morrendo, non? Con el vaise parte da nosa cultura, con el vaise parte de economía, con el vaise o máis importante é a cohesión e o orden de todo o territorio, urbano e rural. Hoxe non se pode entender o mundo rural a parte do mundo urbano e o mundo urbano a parte do mundo rural. Sempre estuvo estreitamente relacionado ao longo da historia, non? Cada vez que cambiaba o mundo urbano, pedíalle unhas demandas ao mundo rural e ao revés. Si, había unha interacción completa, pero hoxe en día é prácticamente o mismo, non? Entón eu penso que necesita un tratamento conxunto e que Galicia necesita verse con unha unidade, non? Eso que é con decisión dos políticos, non? Que teñan decisión. Non se pode estar todo o día queixándose. Non se pode estar todo o día queixándose. Hai cousas que están ben feitas por todos e hai cousas que están mal feitas por todos. Hai que ter un pouco de racionalidade, sentido crítico e sentido común. E a arquitectura popular galega ensinoulle algo, por exemplo? Moitísimo, moitísimo. E sigue. A arquitectura popular é un... A arquitectura popular dáse todos os argumentos da arquitectura culta, menos a estructura intelectual, non? Que é de outro xeito, non? Pero dáse o afán de facer cosas belas, fermosísimas, porque hai o espírito creativo en todo o mundo, non? Que o vemos ademais perfectamente, e despois unha enseñanza de sentido común, de completo reaxuste constante, de volver os pés a terra e ver como se resolven as cousas sin mirar a galería, non? Da forma máis lóxica, da forma máis económica, da forma máis sinxela, non? Bueno, a arquitectura popular é unha gran ledicia estar cerca dela, non? Pero pásame cada Galicia e cada de outros países, Ténmese cuidado. Galicia é o país onde nací, donde me sinto cómodo e non sei que decir máis. Os galegos lle falta estima. Os galegos, eu penso que lle falta estima. Os galegos conocen pouco Galicia. E non a queren. Ou queren pouco. Ou disimulan moi ben. A mellor a queren moitísimo e o disimulan, non? Pero Galicia a fan os homes. E os homes farán Galicia. Ese é o único que podo decir, non? A pesar deso, serán os galegos os que fagan a Galicia, non Galicia. Galicia os galegos, pero é máis importante os galegos os que fan a Galicia, non? Como fixeron hasta ahora, non? Que sería Galicia sin Rosalía, sin Curros, bueno, etcétera, etcétera, etcétera. E que non son literatos outros, non?
tanta xente, non? Que sería de Galicia? Sería outra Galicia, non? Os homes fan a terra. Toda a súa obra, prácticamente, non sei se totalmente, está en Galicia. Por qué? Porque me gusta estar cerca de onde traballo. E por circunstancias que foron así. Sempre que teño un traballo non quero outro traballo. A miña misión está moi grande en enfrentarme comigo mesmo, en conseguir o traballo que me pareza mellor. Ora, un traballo máis importante, máis conocido, teme sin cuidado. Cando teño un traballo, ese é o traballo que me ocupa. Entón, tendo algún traballo, pois non sale. E despois circunstancias, porque teño feito proxectos algún fora, pero non circunstancias, e non me preocupou gran cosa. E Galicia pensa que está de alguna maneira na súa obra, ou non? Galicia está en algunha obra. Eu penso que sí por unha razón, porque Galicia está en mí. Hai unha frase de Cunqueiro que me gusta moito, non? Que lle escoitei en uns programas que facía, bueno, fai anos, non? Que dice que Galicia é un puzzle de miles de cousas, non? E que ele é unha peza que encaixa perfectamente en ese puzzle. Bueno, quere dicir que o clima, a comida, a lingua, o aire, os amigos, a familia, a cultura, todo va envolvendo a un, e chega un momento que un non sabe se é paisaxe ou parte del. A min pasa eso. Son xeográfico e un pouco, en ese sentido, panteísta, non? Non sei de onde pertenezo, pero pareceme que pertenezo ao paisaxe. Quería preguntarlle, non sei se ten moito que ver co que a liña de argumentación que estamos tendo, o que está tendo, pola cidade da cultura. Que pensa dela? Bueno, que pensa dela? Bueno, pois sí, a cidade da cultura, a min, Peter Eastman, a mí me parece intelectualmente interesante, moi interesante, pero a súa arquitectura non me interesa nada, absolutamente nada. O problema da cidade da cultura eu penso que non é o problema de Eastman, eu penso que é un problema político, no senso simple de que cando naceu a cidade da cultura puido ser moitas cousas, e puido ser moito máis pequena e de outra forma, porque eu o conozo porque participei no concurso. Non ten nada que ver, o sea, que despois foi engordando, crecendo, botando peito, saliu, que non ten por qué, non tiña por qué, o sea, que non hai unha decisión política que non quero cuestionar eu, eso, tamén faltame datos, algunha vez o teño dito, non sei o que costa, o que costou, o que significou, se se pode terminar, se non se pode, o que é a cidade da cultura aburrida xa, que acaben dunha vez, xa que acabe a historia, non? Bueno, teño entendido que a pesar de todo o que leva feito, segue traballando. Sigo traballando. Por qué? Porque se non traballo, que fago? Non, porque é o máis importante. Primeiro, o necesito. Pero se non é demais, se non, é que para min o traballo é a vida. É que isto é a vida, non? Se non traballaría a escondidas, non? Pero estaría traballando sempre. A mitad dos proxectos fanse na cama, cos ollos pechados. Imaginarse. Pero moitas veces casi feitos, e pasalos. Se se pudera enganchar como ordenador ao plotter, pois salía inmediato, non? Como lle gustaría ser recordado? Xa o comentaba antes, non? A mí me parece que un tipo honrado, máis ou menos, non? O demais é que non me toca a min, non sei. Tipo honrado, o que fixo que se esforzou por serlo. A mellor non quiso serlo, non sei, pero intentou serlo, tentou facelo, non? Despois da arquitectura xa irá saliendo o que descubran, pero ao final toda esta perorata que levo botando é para demostrar que a arquitectura está cinguida á vida, e o individuo á vida, e é o fundamental, non? E a arquitectura que reflexa a vida é o fundamental, non? E a vida é fermosa cando se ve brotar espontánea, non cando ven con unha moda, pois exactamente igual, non?